Yolanda Gómez, concelleira de Cultura do Concello de Ribadavia. Estáse desbordando todas as expectativas nesta nova edición da Feira do Viño do Ribeiro. A inauguración espectacular. Nova distribución, unha carpa moito máis amplia e a verdade é que está tendo moi boa acollida. Moi bo día. Moi bo día, Álvaro. Pois, como ben dis, foi un acerto este cambio de carpa e da ubicación dos stands, porque queda máis espacio con amplitude para que todos os visitantes podan disfrutar mellor dos nosos viños do Ribeiro. Aparte de que, bueno, estamos cubertos en caso de que queira amenazar a chuvia, que por ahora está nos respetando, a verdad, moi ben, tanto por o sol e o calor. Entonces, pois creemos que po ano seguiremos con este formato, porque a verdad están nos felicitando moito, sobre todo os adegueiros e colleiteiros, que lles gusta moito como está. Nesta xornada de sábado, día 2 de maio, temos, digamos, a visita de unha auténtica killer dos sumilleres, a mellor sumiller de toda a Península Ibérica, que encima galega, Marta Cortiza. Xa estuvo connosco e a verdade é que está encantadísima. Que destacamos do día de hoxe? Pois a verdade é iso, ela é unha das gran protagonistas, aparte do viño, que claro, sempre é o máximo, xa que vai estar, bueno, ahora mismo están con un obradoiro de cociña, con Iria Espinosa, a tarde vai ter unha carta comentada, e cerrará tamén o último obradoiro do día, será ela a guiadora e sommelier cos viños. Entonces, creemos que é un orgullo tela aquí connosco hoxe, que todo o mundo vai disfrutar e aprender moito con ela. Non só Ribadavia é o núcleo centro da Alameda onde están os stands da Feira do Viño. Hai moita máis cousas polo casco vello que ver, verdade? Pois a verdade é que sí, ahora mesmo vimos de facer unha visita co Conselleiro de Comercio, porque temos na Plaza Maior un mercado de artesanía de Galicia, na que participan 16 stands, no que podemos mercar de todo o tipo de artesanía de Galicia, desde o coiro a joyas, instrumentos musicais, xoguetes para nenos, hai moita variedade. Entonces, bueno, pues invitamos que todo o mundo a visite, está aquí ao lado, na nosa praza, merece a pena visitar ese mercado de artesanía. Tamén decir que un pouco máis abaixo, na Iglesia da Madalena, pois contamos ca cata popular desta edición da feira, donde hai 22 viños a catar. O precio de entrada é moi simbólico porque son 7 euros por 22 viños, e daqui saldrán os gañadores desta edición, tanto en viños de colleteiros como adegueiros, brancos e tintos, e tamén os dous mellores catadores desta feira, que mañán ás 2 temos a entrega de premios tanto dos viños como destes catadores. Xa por último, unha das novidades máis importantes que temos para esta Feira de Viño, falamos da comunicación en linguaxe de signos, conseguindo que esta feira sexa un pouco máis inclusiva, sobre todo para a xente con problemas de audición. Pois a verdade é que sí, apostamos porque a feira fora un pouco máis inclusiva, e seguiremos nelo porque está resultando moi ben. Hai un grupo xa moi grande de xente que con este problema que está participando nesta feira está disfrutando de moitas actividades que outras veces non o podía facer. Dicir que mañán ás 11 temos unha viaxe no bus turístico que irá hasta o Museo do Viño de Galicia, que está na parroquia de Santo André. Este viaxe será exclusivamente para eles, a parte da entrega de premios que nos quedan, mañán tamén estará interpretada. É unha maneira máis eso de que esta xente poda disfrutar como todos desta nova edición. Pois Yolanda Gómez, concelleira de Cultura do Concello de Ribadavia, moitas grazas por atendernos e seguimos aquí en vivo nunha feira única, 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro.